O alcalde estaba nervioso, moi nervioso. Non o parecía, era deses que sempre parecen tranquilos, pero non facía máis que botar as mans ao maletín para intentar facer unha foto bonita cunha cámara invisible. O armador non se decatou, miraba o cadro de mandos con atención buscando os díxitos que calculara. Ao mellor algunha mirada despistada ao envase que a plaga. Nunca fixera cousa semellante, aínda que escoitara de xente que o facía. Tamén hai que dicir que nunca lle xurdira a necesidade de facelo. Medía a distancia á costa e miraba ao horizonte xa sen sentir aquela ansia por marchar. Non será abondo? Entrou o alcalde na cabina. Non, respondiu seco o armador. Pois non sei se darei nadado, dixo o alcalde sentando enriba dunha caixa de cervexas. Sabes que hai un bote salvavidas, non? Riu o armador. O alcalde mirouno mal. Non lle vía a cara, pero notoulle o ton. Claro que sabía que había un bote salvavidas, non o lembraba. Non lle pasara pola cabeza e casi lamentaba levar o bañador do gran pasado que lle estaba resultando incómodo porque estirara co salitre e faltáballe sitio dentro do pantalón de fotógrafo profesional duns quilos menos. Aquí, falou o armador para sí. O alcalde mirou de redor sentindo a paz do motor apagado e o sol templando a xeada que ameazaba con caer sobre o verde prácido da distancia. Lamentou non ter a cámara á man. Gustáballe aquela fotografía. Espabila! O de sacar fotos era unha excusa. Abre a comporta! Ordeou o armador sinalando a prancha metálica que agachaba o motor. O alcalde obedeciu sen cuestionar a cadea de mando e tirou da palanca que descubriu unha engranaxe xigante de tan preto de óxido e aceite. Deixa! Baixou o armador pola escaleira metálica. O armador levaba nunha man o envase ca praga maléfica que lle ía solucionar todos os seus problemas. Non o pensou. O armador non era o que se chama un home decidido, pero unha vez daba o paso non recuaba. Abriu o peche hermético, engruñou o nariz ao percibir o aroma que desprendían os chamados microorganismos. Achegouse todo o que puido á parte da maquinaria que tocaba a auga e seguiu o camiño dos eixes até o motor. Levoulle tempo. O alcalde impacientábase mirando o reloxo como se lle servise para apurar o seu amigo. Saíu suado e manchado de graxa até as cellas. Non podes chegar así á vila, dicíalle o alcalde. Tranquilo que teño smoking na cabina, riu o armador. Pero vanse decatar de que manipulamos preocupábase o alcalde. Mira, fai falta o mesmo traballo para manipular o motor que para gobernalo, botáballe retranco ao armador. Era certo, o alcalde buscaba o bote salvavidas para saír antes de que a auga de dentro lle chegase aos pés. Bótalle unha cervexa, ó, convidou o armador cunha palmada nas costas vendo o desesperado. Non será mellor marchar canto antes, desesperaba o alcalde. Que apuro tes? Non quererías ver o partido en serio? Pon a radio se queres, dicía o armador sen doble intención. Como que apuro teño? O barco vais a fundir, berrou o pobre home. O armador tardou en entender a desesperación do seu amigo. Por que tiña un barco co motor avariado que a fundirse? Non comprendía o fío dos razoamentos do alcalde. Como se vai a fundir, ó? Non ves que non está oxidado de verdade? Para iso queríamos a praga, para que aparecese, argumentaba o armador. Imos ver, soltou os nervios o alcalde. Que a praga era para que o barco afundise e o seguro non puidese comprobar que o motor estaba avariado de antes. O armador caeu por fin nos motivos do seu amigo, e de paso caeu en que ou a praga era moito máis agresiva do que lle contaran, ou tiñan un pequeno problema. Non fixera ningunha vía de auga, nin se lle ocorría como facela sen que se notase. É que ti sexas o que sabe disto, tomaba o control da situación o alcalde. Xa estás baixando outra vez. Eu baixo as veces que queiras, pero estamos na mesma. Non vía solución o armador. Non me jodas, non me jodas, saíalle o xenio ao alcalde. Pero a praga está no motor, os do seguro ben, e xa razoaba o armador en serio. O alcalde mirouno de reollo ca enerxía precisa para que o armador volvese ao fondo do barco e buscase o xeito de facer unha vía de auga para afundir a embarcación de maneira disimulada. Cando conseguiu desmontar unha das pezas, todo foi rodado. Incluso se asustou ao ver o fráxil que resultaba aquela armazón que el considerara ata daquela unha fortaleza.
Apura, apura! Escoitaba con alivio o alcalde desde a ponte de mando. Veuche presa, cabrón! Ría o alcalde. Colle o bote, hostia! Un armador empapado berraba xesticulando coma un energúmeno movéndose sen control. Que entra auga a mares! O alcalde ría como antes ría o armador. E aquel histérico era o lobo de mar que contaba historias de sereas na taberna. E aquel histérico era o que lle daba ordes uns minutos antes. Non somos nada, ría o alcalde.